Preservar o medio ambiente o tempo que se aforran custos, se melloran os servizos públicos e un dos objetivos estratégicos da deputación e folla de ruta do seu plan Ilumina. Gracias a esta iniciativa, 38 concellos de toda a provincia sustituirán as luminarias existentes por outras de tecnoloxía LED de baixo consumo. En total, cambiarán unhas 3.200 o que suporá un aforro conxunto de máis de 60.000 euros o ano, Isto é ata un 63% da facturación eléctrica das instalacións municipais que se cambiarán. Os traballos xa están moi avanzados nos municipios de Baralla, Cospeito, Láncara, Begonte ou Castro de Rei. Os restantes remataránse antes do mes de xuño. O Plan Ilumina conta na súa totalidade con 723.000 euros aportados no 80% por fondos europeos.